Como xa sabedes, a Real Academia Galega dedicoulle este ano, como entidade patrocinadora e promotora das letras galegas, acordou dedicarlle este ano a Valentín Paz Andrade, un home polifacético que abordou as súas diversas tarefas vitais desde o compromiso con Galicia. Paz Andrade abriu portas para o xornalismo galego, foi emprendedor dun dos principais proxectos empresariais deste país, pero foi ademais un creador ensaístico, lírico, de abonda envergadura como para que a celebración central das nosas letras se fixe neste ano 2012. A celebración das letras hoxe en día trascende máis alá da propia institución académica que o promove e trascende tamén a propia xornada do 17 de maio. Hoxe, afortunadamente, falamos xa do ano do autor homenaxeado e xa desde o mes de xaneiro, xa desde o mes pasado, contamos cunha extensa axenda de actividades e de publicacións promovidas por diferentes entidades, asociacións, centros educativos e mesmo empresas e institucións diversas que se suman a esa intención de poñer en valor os nosos escritores, as nosas escritoras, a súa obra e a súa contribución á cultura e á lingua galega. Daquela abrimos hoxe unha nova fiestra para chegarnos a Valentín Paz Andrade desde calquera punto de Galicia, desde calquera punto do mundo, cun acceso libre para calquera usuario e ademais co rigor e co cuidado dos axentes máis implicados. Algúns dos apartados principais do web son, por unha banda, un percorrido pola trayectoria vital de Paz Andrade con diferentes opcións, unha bibliografía ampla, unha cronoloxía, ademais de algún relato de retrato, como é, por exemplo, un que realizou no seu momento e que está recollido no web de Isaac Díaz Pardo, dedicado á figura de Valentín Paz Andrade. Na parte bibliográfica ofrécese un repertorio de referencias das publicacións do autor e sobre o autor. Isto vai permitir potenciar antoloxías por temas e tamén presentación por diferentes ámbitos, e esta catalogación bibliográfica vai ser, sen dúbida, unha das principais achegas deste web. O Consello, dentro da súa estrategia de acción exterior, considera que un dos variantes máis importantes de Valentín Paz Andrade foi a súa relación coa cultura brasileira, lusófona en xeral, pero sobre todo brasileira. E nese sentido temos previsto facer unha pequena exposición na Casa Fundación Guillerme de Almeida, en São Paulo, dedicada a Valentín como unha antena galega no Brasil, porque nos parece que é un complemento adecuado a todas as celebracións e recoñecemento que se dará da propia figura de Valentín Paz Andrade aquí na terra ou nos lugares máis clásicos de celebración do Día das Letras Galegas. Era imposible, desde o meu punto de vista, falar con Valentín Paz Andrade en baixo e en confianza sen levar de volta para casa unha porción inmensa de conhecimentos novos, de relacións, de datos, de detalles, de historia e de intrahistoria que, en todo caso, os que disfrutábamos máis ou menos da súa conversa nos enriquecía. E realmente, cando nos éramos novos, nos construían como persoas, como nacionalistas galegos, como demócratas, e sobre todo como xente que ten que ocupar un lugar no mundo con decencia, con honor, como ocupou Valentín Paz Andrade frente a todas as circunstancias adversas. Eu creín, estou persuadido de que de Valentín Paz Andrade hai unha idea agora, ou unha idea no principio, que vai haber outra idea diferente, tal vez unha idea dominante, diferente, non contradictoria, pero sim máis complexa, ao final das celebracións das letras galegas. Neste sentido, esta páxina web vai ser unha canle moi eficiente e moi importante nesa restitución do Valentín global a que nos aspiramos. Seguro que repararon vostedes en que algúns dos máis admirados libros e artigos de Valentín Paz Andrade teñen como común denominador a uso de palabras cuxo sema fundamental é a acción, o movimento, o dinamismo. Repítese moito palabras como tarefa, como labrar e outras desta tipoloxía semántica.
Todas elas son unha metáfora exacta do que foi a súa vida e o día a día da súa andaina vital. Unha xornada por labrar, unha tarefa por facer, un labor por realizar e un compromiso por cumprir. E foi así, hora a hora, día a día, foran cales foran as circunstancias que as condicionaban, que en non poucos casos foron ben adversas. É por iso polo que a Secretaría Xeral de Política Lingüística, na convocatoria deste ano, tanto do concurso para a elaboración dentro dos centros de ensino das exposicións sobre o autor homenaxeado no Día das Letras Galegas, puxo especial énfase no estudo da vida e da obra de Valentín Paz Andrade, porque se considerou que a súa biografía constitúe un modelo a seguir para unha sociedade na que fai falta insistir nos valores do traballo e dos proxectos nos que se conxuguen e mariden as aspiracións persoais e máis o compromiso coa sociedade na que se vive e medra.